Non pode ser todo. Ten que haber algo máis. Non me abandoes, Jesús. Che. Non secas por aí. É normal sentirse perdido ás veces. Pertencemos a unha xeración teóricamente nada na democracia, pero que foi educada nas tradicións do catolicismo. Non. Deixe-me comentar. Os momentos duros da vida. Un ten a tentación de volver á religión, buscando seguridade. Pero debemos ser fortes. O racionalismo é un camiño difícil, sí? Pero é o único que nos dará liberdade. Pero eu non creo na religión ni nada deso. Tan que merda dicías de que isto non pode ser o único que ten que ver algo máis? Me quería facer un canuto, e só queda esta merdiña. Eu xuraría que tiña que haber máis. E logo por que invocas a Jesús? A Jesucito de Vite, o Trapi. Espera que... a ver se o chama. Está. Gracias, Jesús. Padre Caca Casares, o cura moderno. Por favor, señor cura, teña compaixón de nós. Que vai ser de nós? Importame un carallo. Pero que pasa aquí? Que é ese balbordo? Estes mortos de fame, que non poden pagar as súas débedas, e segundo o contrato, as súas terras pasan a ser propiedade da Santa Igrexa Caca Católica. Vamos, padre. E que faríamos nós con esas leis? Non ve que non saberíamos traballar? Nós non baixamos o lombo na nosa vida. É mellor que queden con elas estes painlenos, a cambio dun soldo de miseria, e as traballos para nós. Ai, xa está vostede con seus métodos modernos. Está ben, poden quedar. Viva o Padre Caca Casares! Que cura tan enrollado, eh? Veña, deixarse de lerias e a traballar. Onde vas, putita? Monseñor, podería explicarnos o motivo da campaña publicitaria tan agresiva que lanzou a Igrexa? Por que esa defensa tan radical dos nenos en contra dos linces? Hostia, porque os linces non se deixan foder. Nestas imaxes podemos ver diversas celebracións de dúas religións monoteístas. Saberías dicirnos en que se diferencian ambas? Pois que unha delas está formada por turbas de perigosos fanáticos e extremistas e a outra por entrañables devotos dunha fe religiosa que é piar da cultura moderna. Que queredes saber cal? Por aquí, hostia.
Ai, solteme carca. Circula, Lercha, desvergoñada. Pero que pasa, padre? Que fixo esta mociña inocente para que a trate así? Inocente. É unha pendanga de Satán. Está preñada e pretendía abortar. E o peor é que nin sequera quere decir o nome do pai. Pero a min vasmo decir condenada. Vale. Direino. Ten dereito a guardar o segredo se así o quere. Non me veña agora cos seus métodos modernos, padre Caca Casares. Non pretenderá deixar de abortar. Sabe o que opina a Igrexa Católica diso? É verdade, o aborto é pecado mortal. Pero segundo a lei destes rojos do diaño, non podemos obrigala a ter un neno se non queren. O mellor vai ser deixala en mans do noso Señor. Vaya, semella que Deus tomou a súa decisión. Tiña vostede razón, padre Caca Casares. Menos mal, casi me delata, filla de puta. Adrián Brandán, estudante e revolucionario. Os mozos e mozas galegos non podemos nin debemos seguir vivindo nun entorno pragado de desfeitos contaminantes. É por iso que exiximos, de xeito pacífico, máis enérxico, a retirada inmediata de toda a materia orgánica que obstrúe o noso ecosistema. Unha nova victoria para a mocidade galega. Adrián Brandán, vemos unha hora aí dentro. Pero queres sair dunha vez? Cago en Dios. Quen carallo me mandaría a min mandalo a Santiago? Os consellos domésticos de Criterio. Isto de facer a cama é un coñazo. Tanto curro que dá e logo para nada. O día seguinte desfeita outra vez. Se houbera unha solución. Para iso estamos! Rematar coa ditadura da cama é a cousa máis doada do mundo. Só precisas un chisqueiro e un rollo de papel albal. Estás seguro, Criterio? Non lle vexo moito sentido a eso. Xa sabía eu que me esquecía de algo. O que? Heroína! Baixa ao poblado máis cercano e compra unha boa dose. Despois dun par de meseciños con esta dieta, verás como as sabas e as mantas serán obxectos superfluos de todo. E tirarte nun simple colchón, o maior dos placeres. Ah, que noxo. Acabouse xa festa, Yeye. Onde me levan? A cadea? Que máis quixeras ti? A proxecto hombre. É o mesmo, pero pagando. Criterio, axuda! Non tes ningún consello para librarme? Claro que sí, pero acabouse o tempo, que pena. Ata o próximo programa, amiguiños. Os cogomelos conteñen pequenas cantidades de elementos moi beneficiosos para a saúde. Pois sabes que che digo? A min dame envexa os católicos, Preciso de revisión e todo na droga. Sí, pero barata. Bueno, aí falaches. Sabes, si
Si Deus nos des un sinal, non sei, algo así como a sábana santa de Turín, eu convertíame. Xa, eu. Por certo, a ver se limpas mellor o cu, que despois deixas uns palaminos, que non hai Cristo que os saque. Que dixo? Hostia. Saímos do lixo.